acércate más y más y más, pero mucho más, y bésame así, así, así como besas tú, pero besa pronto, porque estoy sufriendo. No lo estás tú viendo. Por certo, non che contei unha cousa do teu mozo da Beiravía. Que? Outro día veo ao despacho unha neniña de papá que se tiña por divine e que me tratou como unha merda. Adivina quen dixo que era? Non sei. Paris Hilton. Case. A moza de Ricardo, que se chama Erea, por certo. Que? Tranquila, non saque la guillotina aínda. Ela di que é a súa moza, pero non é. Certo, gustouche o ramo? Que ramo? O ramo de flores que che mandou Ricardo. Ah, sí, ben bonito. Gustoume moitísimo. A verdade é que foi un detallazo. É que Ricardo é moi detallista. Coidos todos. Mira que ata mo deixou no xardín atado a unha árbore. Atado a unha árbore? Porque así as flores aguantan máis tempo e mellor que nun floreiro. Non o sabías? Sí. Puxen unha corda na volta do tronco e víase perfectamente. No, sí, se vía moi ben. Pois sí, polo menos viron os vándalos que o arrincaron e tiraron con el no chan. Sí, iso foi xustiño o que pasou. E claro, era imposible que Lucía o vise desde a estrada, pero despois coloqueino. Algo estragado, iso sí. Pero como se che ocorre deixar un ramo aí na estrada como se fose unha ofrenda para unha vítima de tráfico? Que? Non é unha risa, Ricardo, pero deixar un ramo aí na Beiravía é de todo menos romántico. Non pensara niso. E Lucía viuno, pero foi velo e darlle un ataque, cousa que non me extraña. Faltoulle tempo para chamarme e contarme todo. Tiña un cabreo que non o sabes ti ben. Mandou unha. Non, desde logo por ese camiño non, Pois eu non pretendía burlarme dese costume de deixarlle flores aos mortos nas estradas. Nin eu me río dunha cousa tan dramática. Ríome de ti e das túas ocorrencias. Pois eu xa non sei que facer, Patricia. Ata aí todo correcto, pero... Con Ricardo sempre ten que haber un pero, devino de imaginar. Home, teño que recoñecer que esperou dabondo por ela. Pero cando as súas obrigas o reclamaban... Marchou. Marchou. Non sen antes deixar ali o ramo para que cando Lucía pasase pola curva vise a mostra do seu amor traducida en rosas. A min pareceme romántico. Onde está a trampa? Que colleu o ramo de flores, a foto de Lucía... Non me digas que atou o ramo de rosas na árbore. Temo que sí. Como eses ramos que pon a xente cando alguén morre. Sí. É unha fenómena, estivo tan ben que nin o imaginas. Lucía faino todo ben. Mamá, que ainda teña a boa, Que mágoa non poder ir ver a función pasado mañá. Non ides ir. Non podemos pechar. Lucía, nena, uns señores preguntan por ti. Por min? Ui, a ver se vai ser un que sei eu. Ti es Lucía? Sí. Lucía, que divertido, verdade? Onde vas? Deixame en paz. Que cousa tan bonita, Jesús, baila conmigo, anda. Gonza, que mal momento pasei, A ti non che vale nada, Pois ben que cantaban. E ben que se esmerou o rapaz. Porque esta xente cobra, Non vayas pensar que cantan por amor ao arte. Non me dará algo, Se ves que me dá algo que non me recupero en anos. Ni se che ocorre que te lastrea, Ai, que eslamiada e que desagradecida. Se ata a mí se me puxo o corpo bailador. A ela tamén, non ves como treme. Non atila, por favor, aboa, Ponme un vaso de augarrás, a ver se eu esquecido este momento. E Ricardo seguro que estará mascando o seu triunfo. Que cabeza acabe, por favor, En serio? Se espremes aí os miolos buscando sorprender non consegues máis que molestar, toca retirado. Valo deixar agora despois de darlle tantas voltas. Precisamente por iso. Acabouse o tempo de facer o ridículo. Pero non o tomes así, home. Outro empurrón e seguro que Lucía se abranda. Os erros son acumulativos, Patricia. Seguro que esa morea de parvadas que fixen xa terán ben cansa. Parecen canciños de anuncio. É que agora son canciños de anuncio, Patricia. Co seu buque todo. Pero mira, os parece que teñen experiencia, posan como profesionais. Tesdes unha larpeirada e comenche na man. Son preciosos.
Que pena que a xente os deixe tirados. Maricruz tratou xenial, pero ainda así os pobres necesitan moitas cousas. E as fotos, de 10. Esmerácheste. A ver se Lucía me dá o aprobado. Hacho dar cun laude. Nótase que non é un mero trámite. Puxécheslle cariño, Ricardo. Moito. Se a ela lle fai ilusión, a min dobremente. ¿E isto? De parte de Ricardo. En serio? Moi en serio. Xa sabes que el toma todo moi en serio. Veña, abre antes de que se encha todo isto de pavo. Pensé que se cansaría de intentarlo, ¿eh? Ben pensado porque non lle faltou nada. Dábame medo non volver a saber dele. Merecíalo por tensar tanto a corda. Leváchelo ao límite, guapa. Agora dame medo abrilo. Que será esta vez? Dame a min que sexa o que sexa, desta vez vai acertar. Vexete moi pola labor. Mira, Patri. A ver, anda, perseo algún dos cantiños que ti tanto querías. Qué bonito. Que? Non. Aquí achega tan cerrado. Ai, non sei se hai gatos no albergue. É unha idea preciosa, Patri, pero axudaches de ti. Muller, deille unha pista, pero a cámara é dela, as fotos, o álbum e todo, Da igual. A min gustaríame que fixeran as paces, pero non o vexo fácil. Será porque Lucía non quere. Lóxicamente, non me extraña. O que lle fixo Ricardo tamén ten o seu aquel, Patri. Non irás comparar, verdade? Segundo se mire, para mí que os dous están empatados. Isto é alucinante. Eu a Ricardo non yo digo así de claro, pero Lucía mentiulle descaradamente. Ah, que Ricardo non mente. No, para nada. Patri, de verdade, non imos seguir con isto, que xa falamos un cento de veces. Vaya que simos seguir, non vou consentir que esteas contra Lucía. E ti córtate con Ricardo, que tamén ten o seu. Nega diante da súa ex, rexeita por ser atriz e por riba e mente que anda detrás del. Que máis ten que facelo teu amigo para que vexas que é un cretino? Non é un cretino. E vamos ter a festa en paz que imos acabar mal ti máis eu tamén. Cretino, cínico e falso. Ou como lle chamas ti a namorar ou a deitarse con outra. Iso teño claro. Senón non podería nin bicarme nin mirarme desa maneira se pensase en Erea. O que non entendo é por que di que vou detrás del. E a mentira do buco. Deixalle explicar, ti nin lle deches opción. Por que vos pasa a todas? Todo o que foi Ricardo parece vos un mérito. Pois pásanos que te queremos e queremos que esteas ben con el. Non o podo perdoar. E non o extrañas. De momento non quero saber nada dele. Se sabemos a que veu aquí túa tía Rosa. E como sabes ti iso? Para ver o estudio. Para preguntar por Lucía. Primeiro ven Rosa aquí, despois Erea vai ver a Lucía. Isto é o que comúnmente se chama facer cha cama. A ver, Sabe de lo que? Voume dedicar en corpo e alma ao traballo. Non o quero ver, non quero falar con él, nin o quero ir. Eu de ti non xogaría con lume estando todo tan recente. Que queres dicir? Que corro o risco de que Ricardo me esqueza? Pois mira, de ser así, non me pagaba a pena, Patri. E mentres Erea gañando terreo, ti pensaches niso? Non vou competir con Erea. Nin con Erea, nin con ninguén. Ricardo non é un trofeo. Para ela sí, está máis tola que a pouco. A facer calquera cousa aproveitando a túa ausencia. Pois pareceme moi ben. Ese problema de Ricardo, el saber o que lle interesa. Ti ponte no seu sitio. Unha marcándolle o terreo, outra demostrándolle que todo acabou. Ti que farías? Calquera cousa, menos agarrarme o primeiro que está disponible. Eu tamén sei estar soa.